Ola, eu son Noelia Martínez de primeiro de ESO e hoxe vou a falar sobre o libro Esmeraldina, a pequena defunta. O libro trata sobre Esmeraldina, unha rapaza que falece ao comezar o libro. Esmeraldina vivía coa súa familia no Hotel Fantastic, xa que era o lugar onde traballaba a súa avoa, a súa nai e o seu pai. Este libro a mí gustoume moito porque explica un pouco tamén a historia sobre Escarlatina no libro Escarlatina, a cociñeira defunta. A escritora deste libro é Ledicia Costas. Ledicia Costas naceu en Vigo o 19 de setembro de 1979. É unha avogada española e escritora en lingua galega. Obtuvo o Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil en 2015 pola obra Escarlatina, a cociñeira defunta. Ledicia Costas ten libros como Os Minimortos, O neno de lume e As pericias de Extravaganza Pérez. Se queres saber máis sobre Esmeraldina, teredes que ler o libro. Adeus!